Desde o Bloque Nacionalista Galego temos que denunciar que a intención da Xunta de Galiza e máis da Deputación de Pontevedra de comprar o antigo Teatro Cinefraga por un importe de 9,3 millóns de euros supón unha verdadeira estafa. É escandaloso que o Partido Popular pretenda agora entregar outros 9 millóns de euros aos propietarios privados de Abanca, unha entidade que, compre lembrar, foi rescatada con 9.000 millóns de euros de diñeiro público para logo ser comprada por apenas 1.000 millóns de euros pola súa actual propiedade. Un investimento ridículo, tendo en conta que só no primeiro exercicio a privatizada e expatriada Abanca superou en beneficio esa cifra. O Teatro Cinefraga foi adquirido nos anos 2000 pola obra social da antiga Caixa Galicia por 1.300 millóns de pesetas, o equivalente a uns 8 millóns de euros, co obxectivo de o converter nun grande espazo cultural na maior cidade do noso país. Foi o proceso de privatización das caixas galegas impulsado con entusiasmo polo Partido Popular ao dictado dos homes de negro de Bruxelas o que tronzou esa aposta. Deixáronnos en caixas de aforro e tamén sen a súa importante, sen a súa imprescindível obra social. Un verdadeiro espolio que agora Xunta e Deputación queren recompensar con máis diñeiro de todas e de todos. Un feito especialmente obsceno cando vemos como a banca ven de obter no primeiro trimestre deste ano 2024 un beneficio superior aos 158 millóns de euros, un 50% máis que o ano anterior. O Bloque Nacionalista Galego levamos anos, moitos anos, a defender o que por xustiza merece a cidade de Vigo. Recuperarmos o Teatro Cinefraga para o converter nun grande teatro público, nun espazo que se configure como motor do enorme talento que existe en Vigo nas artes escénicas, nun centro cultural de referencia a nivel galego e peninsular. Mais iso non pode facerse metendo nos petos privados de a banca inda máis diñeiro público. Non podemos recomprar o que xa pagamos sobradamente co seu rescate. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, o que lle exiximos ao Partido Popular é que deixe de actuar como se fosen accionistas de a banca e defendan o interese público, o interese xeral. Nese sentido, consideramos que a fórmula máis adecuada sería a de constituir un consorcio público-privado no que a banca ceda á cidade, senón a propiedade, no mínimo o uso gratuito e a xestión pública do hoxe abandonado Teatro Cinefraga e que nese consorcio participen diferentes administracións públicas, incluindo, lóxicamente, o propio Concello de Vigo. Creemos, ademais, que é imprescindível que, para alén do continente, que para alén da recuperación do espazo, se aposte con decisión por dotalo de contido. En ese proceso, o BNG defendemos que se ten que contar con todas e con todos, tamén cos diferentes sectores e axentes culturais nunha cidade que, compre lembrar, somos sede da Escola Superior de Arte Dramática de Galiza.